Vamos contar a través de tres mulleres unha historia impresionante. Ben da man da grandísima Ana Ajeitos. Ana Ajeitos, aleluya. Ana Ajeitos, aleluya. Ana Ajeitos, aleluya. Ana Ajeitos, I'll give it to you. Hola, Rita. Vente por aquí. Mira, por Dios. Queres comer algo, Rita? Comiche, cenache? Cenei. Que che deron? Deronme. Eu xa non me acordo que me deu. Pero cena... Da igual, tú cenache. Sí, Veña, queres un café? un café con leite. Non podes, á noite non se pode tomar café, Non se pode comer? Non, porque non durmes. Ah, vale, vale. Que tal, Ana, como estás? Pois moi ben, moi contenta. Bueno, Rita... Eu estou moi contenta aquí con toda esta xente. Oh, pois nós máis contentos ainda de estar aquí contigo. Mira esta que guapa está. Esta muller Desde cando a conoces? Hai moitos anos que a conozco. Moitos non. Non, moitos non, sobre 2, 3 anos que empezou no centro de día, verdad, Rita? Sí. E chegoume ao centro de día para revolucionarme o patio, porque temos aquí a maior festeira que hai. A mí gustame moito cantar. Ah, sí, a ver. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. Ahí está Rita. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. ¡Ole! Feliz Navidad. É festeira, Era ali no cos músicos. Feliz Navidad. Verdad. Bueno, eu xa pararía, Rita, que sí, xa está cantado e xa está, listo. Porque, claro, sempre que facemos as actividades e todo, ela non quer, ela quer a festa e todo, verdad? Quero cantar. Mira que guapa está hoy. Está guapísimo hoxe, mira, leva unha chaqueta que son botóns. Son botóns. Pero piñaxe os tío, era así a chaqueta? Sí, non, a chaqueta é tuneada. O sea, tú compraste Me chaqueta... encanta todo esto. Que pasou, Rita? Me encanta. Gusta isto? É moi bonito isto todo, Todo Mira, precioso. todo limpio. Todo, Alicatado, todo. todo precioso, todo precioso. Tú Y eres la muy- gente, eres y muy la nova, ¿no? gente toda moi guapa. Rita, digo que és moi nova. En que ano naciche? Eu no 37. Era un ano moi tranquilo, ¿No? E meu pai marchou á guerra. Con que é moi novo, ¿no? Claro, marchou á guerra, eu tiña 3 semanas. Tú cando naciche, marchou teu pai á guerra? Sí. Vale. Donde naciche? En Villa García de Arosa. Bien te puedes alabar, verdad? Bien te puedes alabar. Santiago con ser Santiago no tiene puerto de mar. Pero tú, claro, tú non te acordas da guerra, porque, claro, naciche no 37, a guerra acabou no 39, tiña 2 anos tú. Pero, claro, despois ve o que... Claro, tú como acordas con 4 e 5 anos? Que recordos tes tú con 4 ou 5 anos, ou con 6? Non recordo nada porque era unha rapaciña pequena. Pero Eu era moi... moitas anécdotas, verdad? Moitas anécdotas da túa avoa. Si, eu marchaba, eu gustaba andar. Gustaba andar moito. E miña abuela dabaño caldo á xente. Señora Ramona, deme unha taciña de caldo. E collía, cantaba, sí, séntate aí, era un pasillo ancho, e tiñen un banco, e sentaba ali, e collíaño, cantaba, espera un pouquiño que vou a cantarte o caldo, e iban a cantar o caldo, e levabaño, comían aquela taza de caldo. Bueno, iban todos contentos para casa. Home, como se agradece Porque persoas non boas, había máis de verdad? comer, non había moito de comer ou que? Había que comer, pero daquela, no tempo da guerra, non había moito que comer, Vale. Ai, que carajo.
Non había moito. Pero non era culpa miña. Non había moito que comer. Tuveche 3 fillos. 3 fillos. Sí, non? 2 fillos e unha filla. Vale. A filla está aí, por aí. Mandamos de un bico, non? Está por aí a tua filla, na vi. Mandamos de un bico a filla. A filla. Teño un neto que é campeón de triatlón. Que O dis? fillo é campeón de triatlón de España. Que va? Pero como se chama? Andrés, Ostras, campeón de España. de España. Triatlón é iso que van nadar, correr en bicicleta. Exactamente. Saleu a súa abuela, porque a ti tamén che gustaba andar. Non? Eu Ao mellor lle ven por aí a cousa. pero non andaba en bicicleta, non andaba en bicicleta. E que me dixeron máis que fixera? Que cuidaras de teu papá. Sí, Eu coidei a meu pai. Sí. E cando nasín eu non quería que nasera eu, que quería un neno. Que dis? Sí, Xa tiña unha nena. xa tiña Entón, unha nena. E claro, e despois dicía, Pero, porque non querían nena? non quería nenas, quería neno, quería un neno. E dicíañe eu, papá, así que non me quería, é agora que non o coida. É que non coida, sin ser que son eu que o coido. Si, Claro. miña filla, si, pero daquela non se sabía, non sabía. Bueno. Non quería nena e a nena esa foi a que o cuidou É o despois. que coidei. Morreu moi maior teu pai? Era que tendría, eu xa non me acordo dos anos que tiña. Pero tú estás moi ben, tes 88 anos, estás moi ben, ¿No? 88 anos. Estás moi ben. Son moi bella. É o bo humor que Pero ten. sabes que pasa? Eu creo que vas ser máis bella aínda, É máis bella, claro. Vou a chegar aos 90. 90 non sei, pero 89 seguro, Pola carreira que levas. Sí. Mira, tú contas, bueno, foche unha nena da posguerra, ¿no? Sí, claro. Da época despois da guerra. Ali en Vila García, ¿no? Villa García. Vale. Villa García de Arosa. Pois vouche presentar a unha muller, unha rapaza moi noviña, que é de Santiago, que se chama Ángela, e que acaba de ser finalista dun dos premios de literatura máis importantes do mundo, Carai. que é o Premio Planeta, e foi finalista con este libro que conta a historia dunha nena da posguerra aquí en Santiago. Oxe, ven a pintar a mona a Land Rover, a finalista do Premio Planeta, Ángela Banzas. I wonder, have you ever seen a rain? I wonder, have you ever seen a rain? Walking down on a sunny day. Ai, que guapa. Que guapa. Guapa. Guapísima eres. É guapa, verdad? Guapa, guapa. Por aquí, Ángela, ben vida. Guau. Aquí estaba falando con Rita. Sí, estaba escoitando. Claro, que Rita maravilla. naceu no 37 exactamente. Ni máis E ni tú menos. contas un pouco esa historia, non? Esta nace no 39, non, Sofía? Sí, ¿No? no 39 xusto. E unha rapaza como a ti, como consigues contar esta historia dunha nena da posguerra aquí en Galicia? Sí, en Santiago. Como chegas á justamente. historia? Como Pois chegas a mira, esa historia? Eu chego, porque primeiro o que quero contar é un episodio da miña infancia, que estuve nun hospital, pero obvio, ainda que, bueno, coídome, pero eu Estuveche de non... pequena no hospital? Eu sí. Por moito tempo, que? A ver, estiven como a case 2 meses. Ai. Pero me marcou moito esa experiencia. E eu a quería transitar a través dunha novela, contar unha historia. E quería unha novela que tuvese unha mensaxe de esperanza, algo luminoso. Vale. E leveime a posguerra, eu non crecí na posguerra, pero leveime a posguerra porque me parecía un tempo moi oscuro. E justamente o ser tan oscuro contrapoñase un pouco a esa Xa, mensaxe que eu un quería tempo de esperanza, non? Un tempo sin alegría. E era verdad, non había alegría cando eras pequena tú? Ou si había alegría igual cando eras pequena? Tú recórdalo con alegría?
Non recordo porque nós íbamos para o colegio, non sabes, non. Pero había alegría ou non? Porque eu entendo que dice Ángela, non? Había alegría porque eu corría por ali, andaba por ali a correr, e gustaba moito andar. Porque eu entendo que os nenos, cando son pequenos, independentemente das circunstancias, teñen esa alegría ou non? Teñen, pero eu aquí justamente cando construo a Sofía, que é a protagonista desta historia, que nace no 39, esta nena justamente o que mostra é que ten esa inocencia, esas ganas de vivir, esos soños, esa fantasía que teñen todos os nenos, esa curiosidade, pero os tempos non atenúan un pouco toda esa felicidade que levan os nenos dentro. Os silencios, sobre todo, esta é unha novela que fala moito dos silencios, de vivir envolto, de ver como os avós non lle contan o que está pasando, algo pasa, o seu pai aparece, desaparece, escóndese, a ela esconden a cada noite, non lle deixan facer ruído, ten moito medo á oscuridade, non sabe por que vive aislada, hai moitos silencios, e ela pregunta... Isto é o que conta o libro, o que conta a historia, unha historia inventada, que inventou ela. Isto sí, isto inventado. Inventada todo, bueno, digo inventada... Pero recolle memoria viva. Pero tamén recolle un pouco desa parte túa cando eras pequena no hospital, entón? Tamén, porque Sofía pasa un tempiño tamén no hospital. E o que... Sí, é verdade. É que está dixo, Rita, mira canta xente, non? Claro. Pero para verte a ti, están aquí para verte a ti. E para ver a Ángela tamén. Para vernos a todos. E principalmente a este que está guapísima. Entendo que todo o mundo coñece xa a novela Cuando el viento hable, porque, bueno, afortunadamente un premio como a Planeta ten unha gran difusión, unha gran promoción. Non sei se se escribe xa pensando en premios así ou non, ou se escribe a historia... Non. Podo garantir... Bueno, eu podo garantir, no meu caso, xusto, que non. Eu levaba de feito tempo, querendo escribir esta historia, xusto por eso, porque quería recoller ese episodio no que eu estuve no hospital, pero a nena que estaba na cama do lado, pois eu teña 7 anos, ela tiña 10, pero ela iba a morrer. E eu descubrín con esa idade que eso podía pasar, e eso impactoume moitísimo, moitísimo. E xa non só con ela, porque logo descubrín a vida de outros nenos, máis ben nenas, que tiñan esa fatal suerte de que solamente coñecían o mellor vivir nun hospital, e puso en valor, para min, ao menos, o que é a vida, non? E valoralo desde o pequeniño. Pero tal como contas así, parece que é unha novela triste, e creo que non. Non, vamos a ver, ten unha parte triste, pero porque recolle vida, e a vida ás veces ten partes máis tristes, pero as tristes ás veces son as que nos fan, sobre todo, valorar as boas, as positivas, as alegres. De feito, mira, vou aproveitar e vou a decir unha cousa, porque cando eu escribo, xa non só esta novela, sino tamén as anteriores, as pasaxes que teño, as escenas e demais que son máis tristes, cando eu entro e digamos que me sumerjo nesa escena, para salir dela e volver a ser eu, volver a ser Ángela, xa non a escritora ou a que está escribindo, o que fago é que poño os vídeos do Land Rover. Que dices? Sí. No. É verdade, xuro. Por eso, é verdade. Que bonito. É verdade. Que bonito, que maneira de volver a desconectar. Claro, desconectas, riste, porque por eso que a vida ten un pouco de todo. Porque a vida, cando a vida ven mal, cando veñen malas, como se fai? Pois, faise estar contento e non... Bueno, pero ás veces non se pode. Non, a veces é máis difícil. Non. É difícil, tú pero... Tú tamén pasarías nacendo no 37, como na Zurrita, ti tuveches que pasar para criar os fillos, tuveches que pasar... Eu tuve 2 fillos e unha filla, que é onde estou, onde me coidan. Estou aquí en Santiago. E os criaches como unha jabata, porque aquí Rita cosía, facía vestidos, e claro, a ver, era unha temporada moi complicada, pero foi pa diante todo. E facíanlle vestidos para a nena. Era unha maneira tamén de evadirse. E máis facíanlle os pantalóns dos meus netos, do meu neto. Cantos netos tes? Teño
teño... Cantos? 5, non? 5, pois. E teño un neto que é campeón de triatlón. Sí, sí. Xa ter dous. Xa ter dous. Xa ter dous. Elo. Teño un neto que é un artista. É que a historia que contas tú, nós por eso quixemos ter hoxe aquí a Rita, claro, fala dunha xeración, eso, que ten agora 80 e pico de anos. E é unha xeración, outro día dicía, nunha reunión, dicía, esta é unha xeración que está marchando, en parte. A ela ainda lle queda moitos anos, a Rita. Sí. A ti quedache moitos. Pero é unha xeración que está marchando, e é unha xeración que educou aos fillos sin estudios. Sí, eso é algo que hai que E poñer é algo valor. descomunal. Educounos sin estudios, sin luxos, pero nunca faltou indispensable. Eles non tuveron luxos nunca, pero tampouco se frustraron por non telos, porque agora parece que se non conseguimos non sei que, xa nos frustramos e xa somos infelices. Totalmente, porque antes era todo máis un núcleo familiar, non? O importante era estar xuntos. Agora é máis todo material, Máis non? individual, É máis ao mellor. superficial todo. Eu penso que sí, vivimos máis aislados. Queres ver a tua filla? filla. Traemos, xa está. Como se chama? Rita. Rita. Tamén, chamase Rita, como a ti. Tamén. Chama e que veña a tomar un café aquí con nos, a Rita. Onde vai a súa filla? Que veña pa aquí. Está máis cómoda, Rita. Digo, que estabas un pouco de acordo en que é todo máis... Esa xente ganade Penso como se de min, seguramente. vivimos un pouco buscando sempre expectativas que non satisfacen, non nos satisfacen a ninguén ao final. E en cambio nesa xeración eu quero poñer en valor, de feito a novela, a dedicatoria que está ao comezo é xusto a esa xeración que está xustamente aquí, que o que di é que A esa xeración, bueno, Que no- a esa sí. generación que nos forjou unha oportunidade. A ellos el necesario homenaje e a todos, pues mira, non sabía a dedicatoria e sí. tal cual. A quen acaricia o brillo das estreas alleas e espera. Wow. Rita, que preguntou por ti. Xente está aquí, non reúne. Que tal, como estás? encantada. Preguntou por ti, onde vai a miña filla? Claro, date cuenta que igual ela pensou que marcharas. Sí, seguro. E dixo ela que da aquí. Que tal, vaya fenómeno, eh? Estás impactada ahora mismo, eh? Vale, deixe-me falar un pouco con Ángel Lebur. O Premio Planeta realmente como funciona eso? Porque a veces todos vemos Premio Planeta ganador. Este ano ganou foi Juan del Val, Sí. foi ganador, ti finalista. Sí. Intenta resumirnos como é exactamente o proceso. Tú escribes unha novela. Sí, a ver, esta é a miña quinta novela en 5 anos. 5 anos. 5 anos. Entón, eu escribo a novela e a verdade é que estou pensando primeiro en que me fai ben a min. Eu cando escribo penso sempre Sí, que sí. faime ben a min, ten unha labor tamén Pero unha vez que balsámica, tomas a decisión de terapéutica. mandalo ao planeta, como funciona? E chega un momento, cando xa teño moi avanzada, que recordo tamén, pois, cando moitas, incluso, lectoras que teño das anteriores novelas que me dicían teste que presentar xa non solo en Galicia, sino tamén fora, teste que presentar, porque non te presentas o planeta, porque non... E chegou ese momento, cando levaba a metade, que dixen, bueno, pois sí, virei as convocatorias... E como se fai? Tú envíala? Envías hai unha plica... Pero non vai o teu nombre, ou si vai? No meu caso, no, porque eu xa era unha autora que xa se coñecía o meu nome. Sí, que se coñecía o teu traballo. E claro, e ademais estaba noutra editorial, as anteriores novelas habían salido noutra editorial. Polo tanto, tiña un pseudónimo que é o de Sofía García. Vale, ese era o pseudónimo, Sofía. Ese era sí. Vale. E aí vai a novela, vai nun sobre, vai o pseudónimo. Claro, envíase telemáticamente neste caso e hai unha plica que vamos, aí si conto eu que vai cerradiña e quen son en verdade, que é o que se abre, o que se lee, o que leu Carmen Posadas a noite do 15 de outubro. E esa noite, si é cando minutos antes sabes que está xa... Estás na mesa, estás nunha mesa así, estás no momento, pois vas comendo e vas vendo como nas pantallas pois van dos 10 finalistas que xa se coñecen a semana de antes. Pois vas vendo como vas quedando, vas quedando. Finalistas. Claro, eso sí o sabía, e entonces, claro, eu xa estaba, pois, é verdade que tes os nervios propios, e vas vendo que...
que che cambia a vida, non? Cando sabes que quedan dous e un eres ti, pois claro, xa emoción, xa... Que maravilla, porque tú non estudiaxe para outra cousa, digamos, tú estabas traballando... Sí, eu estudiei políticas, que non ten nada que ver. Oh, políticas. Sí, non ten moito Pero que ver. traballache de... Eu era consultora de administración pública. E deixache todo para escribir? Pois sí e non, o sea, eu cando fun nai, no momento de... tuve como ese punto de inflexión, pero eu escribo dende sempre. Dende que son unha meniña moi pequena, a miña forma de relacionarme co mundo, de tratar de entendelo, de xestionarme, de escoitarme, é escribindo. E entonces, claro, no momento, sempre me gustou moitísimo, moitísimo escoitar as persoas maiores, sempre. Iso é buenísimo. E é algo que trato de inculcar yo perdes. tamén aos meus fillos, que escoiten, porque a min cando vexo nunha mesa que sacan pois si o móvil, isto non, pero porque se está perdendo, As aboas, eu sei anécdotas da guerra, que por exemplo a miña aboa foi a coller fariña andando desde Ribeira hasta Noia, de noite 3 veces a semana, con nenos pequenos, era antes os montes cheos de lobos e todo peligroso, non había farolas, nada, tuvo unha vez que deixar aos nenos pequenos nunha casa descoñecida, antes sin comunicación, era terrorífico, e sempre conservaban a alegría e todo, e hai que saber de onde vimos para valorar todo, así que estou de acordo contigo que é super importante falar cos maiores. Pero agora a xente non escoita aos maiores, non? Non é daquelo. Non, tú tamén te criarías... Eu criei-me na aldea e escoitábamos aos vellos. E a min gustábame. Quer dicir, claro, eu non tiña móvil e tal. Eu sentábame e os vellos empezaban a contar cousas. Porque os avós vivían na casa tamén. De entrada tamén, eso influe, claro. Sí. Que dices, que ahora non se vive tanto os pequenos que non... Ah, vale, xa sei por onde vas. Varias xeracións na mesma casa. Claro. E ela contouche moitas historias despois da guerra, ou si, ou non? Bueno, a ver... Ela é positiva, non? Ela é moi positiva, moi positiva. É moi botada para diante e non... Sí, a verdade é que, bueno, tampouco se contaban moitas historias da guerra, non? Non, porque era pequeñita, eu era pequena, tiña... Que tempo tiña? Eu non sei, non me acordo xa. Eres un bebé cando teu pai foi á guerra. Claro. Pero, bueno, eles a posguerra, a ver, vivirona mal, pero na tua casa non se pasou tan mal. Non pasamos fame, porque miña nai era moi traballadora. Tiñan terras. Tiñan terras, e tiña patatas, tiña de todo na casa. E teu pai navegaba e traía cousas de fora. Tamén. Sí. Pero... Cando foi a guerra non... Non, cando foi a guerra non, pero cando foi a guerra ti eras moi pequena, entón non te lembrabas do que pasaba. Tiña 3 semanas, e meu pai marchou, e eu quedei... Pero non nos contabas, a nós cando éramos pequenos non falaban moito da guerra, non se falaba, que non se falaba en ninguna casa da guerra, non? Nen da posguerra. Vamos presentar a outra muller espectacular que descubrimos hai moi pouco, e que é unha artista brutal e que é un placer ter a hoxe aquí en Land Rover e poder disfrutar dela. Aplauso grande para Queen Randy. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Bueno, ¿qué tal? ¿Cómo vas?